pasear polo Casco Vello. Eu pasei moito tempo no Casco Vello e pareceme que é unha festa moi entrañable, que cada día vai gañando adeptos e que sempre me recorda de cando eu era pequeno, na tenda do meu avó, que era fronte da praza da Colexia, frente á igrexa de Colexiata, pois eu pasaba moito tempo aquí. Son ruas que me encantan, están cheas de vida, a xente participa, fanse representacións. Bueno, para min é unha auténtica maravilla poder estar, sempre que podo, gústame estar aquí no medio desta festa, non? Son vigués do centro de Vigo, ademais, e teño que dicir que me sinto partícipe pois desa vida que a cidade ten e que é o que hai que seguir cultivando. Hai que recuperar raíces e poñer en valor todo aquilo que paga a pena poñer en valor desde o punto de vista cultural, económico, etc. Esa capacidade que ten o pobo moitísimas veces para unirse e para todos xuntos, sin ningún tipo de ideoloxía, sino a defensa da unha cidade e dos teus valores da cidade, a mí pareceme un acto moi fermoso. Por outra banda, é un pouco afrancesado, teño que dicilo tamén, e a cultura francesa é algo que eu valoro moitísimo, pero realmente estou en contra de calquera invasión e creo que iso foi un punto importante na cidade de Vigo e fixo de Vigo algo moito máis unido, máis unívoco nese sentido. Buscando franceses.